irmão che falo, do mon irmão che falo. Eu habitualmente, cando interveño en público, o único que teño un guión. Pero desta vez, como sei que teñen intención de publicalo e bueno, decidín escribilo e vadesme permitir que o lea se consigo tragar o sentimento. Decidín titulalo, o speech este son nada máis que 4 folios. Decidín titulalo a historia nai do presente e parteira do futuro. E ten diante un verso que sempre me gustou moito, non? E que é unha pregunta que fago a todos vos colectivamente, non? É sacada dunha obra de Shakespeare, de Ricardo II ou III, nunca me acordo. É que di que se hai alguén entre nós tan ruín que desearía ser escravo. E agardo que non. A partir de aí comenzo verdadeiramente o que está aquí escrito. Amigas, amigos, militantes da verdade, é moi grato sentirse querido, mas tamén sei con certeza que ese amor ten componentes irracionais e componentes injustificados que hoxe a mañá, por certo, eu que non peco de modestia, cometín o erro de un pecado de egolatría. E se me ocurriu, despois de sair mercar a prensa, pois en casa abrir internet e poñerme Google e poñerme a mí mesmo. E por eso falaba de pecado de egolatría. E sei que dos presentes a maioría si pode fallo mesmo. E quedei totalmente rebordado. De feito, pode confirmar Macamen que o momento que dixe non vou a Santiago. Porque a ninguén lle... Quen diga, se hai alguén que diga que non lle gusta ser louvado é que tonto, non? A mí gusta. Pero que as louvanzas eran tan, e o digo humildemente, tan excesivas que xa vos digo, estou unha pique non vir para aquí. Entón, tan irracionais, decía, e tan injustificados que conduciron a que a Asociación Galega de Historiadores me outorgara este primeiro premio Manuel Murguía. Un galardón que, certamente, penso, corresponde máis á expresión dese afecto que veñen a indicar que os meus méritos, que non son poucos, pero tampouco son para tanto. Sei que tamén influe moito, en parte na vosa presencia, a creba da miña saúde nesta altura da miña vida, no que, unha vez máis, non a primeira, mirei moi de preto los vertiginosos ojos claros de la muerte dos que falaba Gabriel Celaya. Este cancro que, mercede a un temperado diagnóstico e a tantos apoios e tanto amor que estou recibindo, vou sendo quen de canear. E isto verdadeiramente permitiume, ollando o mar, matinar, repasar o que levo facendo dende que teño memoria. E salvaguardando matices íntimos que só a inteligencia de Antón, a complicidade de Bernardo, a sensibilidade de Carmen e o cariño de Macamen coñecen, permitídeme, camaradas, que aproveite esta ocasión para expor algúns aspectos desta reflexión vital e reflexión ideolóxica, deste botar a vista atrás. Verdadeiramente vos digo que para coller folgos e continuar, mentres poida, traballando, combatendo e sobre todo amando. E o primeiro que fixen foi facer un repaso da miña formación e da miña xeografía. E sabemos todos, nós, que somos fillos dun tempo, somos fillos dun lugar e somos fillos dunhas circunstancias históricas e dunha patria. Eu pertenzo a que Suso de Toro recientemente definiu como unha xeneración de choque. A primeira que non sufrimos os anos máis duros da posguerra, da fame, da represión máis brutal, é incomparable. Non se pode comparar a represión absolutamente brutal dos anos 40 aos anos 50 coa que nos afectou a nós. Pertenzo a unha xeración que tuvemos o privilexio de cumprir 18 anos en Santiago en 1968, como algún outro que me acompaña aquí, que estou vendo. E que en a xeración que defendimos, algún seguimos defendendo, que ser realistas é pedir o imposible. Daquela, un ano despois, tuve a fortuna de atopar a Macamen cando ainda ningún dos dous tiñamos 20 anos. E daquela hoxe continuamos aprendendo xuntos.
Cocinme verdadeiramente despois en queiráronme a min no 72, no 75, no 81. Esa xeira que nos marcou a tantos de nós, e daquela callado contra todo tipo de ditaduras, e tamén coas cicatrices propias de un viejo roquero que nunca muere, conseguín seguir ata hoxe. Direivos que penso que son un privilexiado pola formación ética que recibín, pois debo a miña educación na infancia e na adolescencia a miña nai, unha muller extraordinaria, que soubo ensinarme a disfrutar da vida, a non ter medo, a ser responsable, tolerante, heterodoxo, cordial, xeneroso tamén, firme, optimista, mais ainda máis por riba de todo a repugnar de todo autoritarismo, a decir arre de Dios se fai falta todo o día, a tanta cousa noxenta, a manter sempre a dignidade e a ser disciplinado, nun concepto de disciplina que lle era común ao seu amigo don Ricardo Carballo Calero, autor dun parágrafo que preside o meu cuarto de traballo e que di como sigue. Abride comillas, por favor. Di o seguinte: no fondo, o meu temperamento é dun anarquista. E precisamente a miña grande disciplina é a garantía e a couraza para o exercicio das miñas libertades. E agora a miña xeografía. E que, alédome moito, hai xente que é de Ferrol, terra. E cicais entenda, a través do que vou dicir aquí, por que os dalo, os dai do norte, somos tan especiais. Dicíamos que a miña xeografía vital é Ferrolterra, sempre, no meu caso, da cabalo dunha outra banda de río, un mar de vento nordés e un mar de salseiros que cruzaban os traballadores dos rasteleiros, unha terra berce do movimento obrero galego, un Ferrol socialmente esgazado, e tamén, direivos, un meu mugardos vermello e un meu seixo de cristal. Espazos poboados por xente cartesiana, rexa, combativa, admirable e imaginativa. Unha xente que soubo e sabe xogar a vida cantas veces for preciso para defender aquilo que cre xusto. E aí é onde aprendín eu a combinar acción e pensamento. A miña patria. Para Alexandre Bóveda, a súa patria natural era Galiza e tamén foi sempre a miña. Do mesmo xeito que a miña lingua natural é a lingua proletaria do meu povo. Mais, e perdonademe o aforismo latino, como nil humanum alienum puteo, afirmo que a miña patria ideolóxica é a humanidade inteira. As persoas, unha a unha, que nos conforman como suxeito colectivo. Como un irmão che falo, como un irmão che falo,